Que tal, como estades? Neste mes no que conmemoramos o 50 aniversario da morte do ditador, é tempo de facer memoria. Tempo de lembrar a enorme ferida que o golpe do 36 abriu en Galicia e as consecuencias de represión exercida durante 40 anos de franquismo. Pero tamén é tempo de poñer en valor as nosas historias de resistencia, as deses homes e mulleres que non se deixaron doblegar polo réxime e que o combateron ata o final. Algúns pagaron coa súa vida, outros coa separación e exilio. Todos merecen ser recordados. É o caso dos guerrilleiros que durante máis de 2 décadas plantaron cara aos sublevados. Hai uns días o Congreso rendeulles homenaxe por primeira vez e dáballes este sonoro aplauso. Un aplauso que recibían emocionados desde o Salón dos Pasos Perdidos o xa centenario Francisco Martínez López, Kiko, e Esperanza Martínez García, Sole, os dous últimos guerrilleiros antifranquistas. Hoxe, na ferida aberta no 36, queremos rescatar a memoria dalgúns destes combatentes, como a do dirixente comunista Xosé Gómez Galloso, fusilado hai 77 anos na Coruña, ou a dos guerrilleiros José Galán e Manuel Ramiro Souto, abatidos a tiros pola Garda Civil en Visantoña en xuño do 52. Fixeron un desenvolvemento moi amplio do movimento guerrilleiro. Neste caso, eles crearon moitos quebradeiros de cabeza ao réximen hasta o punto de que cando o réximen os buscaba fundamentalmente no monte non podía imaginar que estuveran en plena Coruña, non? En pleno centro, vivindo e facendo e dirixindo o que era todo a loita contra o réximen. En un momento que non contaban, pois aparece a Garda Civil e empezaron a tiros con eles. E, bueno, mataron a Galán e mataron a Ramiro, e o outro, unhos din que se rendeu, e outros din que, bueno, fixo un pacto para que non o matase. Miña abuela, cando iba en busca dele, aos seus escondites, para levarlle comida, para falar con él, para estar con él, pero era algo que mantiña secreto, non lle contaba a nadie. Arriscou, e, bueno, tuvo as súas consecuencias, un desterro. Nuns minutos repasaremos as súas historias e afondaremos tamén na personalidade dunha muller irrepetible, a pintora de Viveiro, Maruxa Mayo, exiliada tras a guerra e a quen o goberno acaba de recoñecer como vítima do franquismo e a ditadura. Ella estaba en Galicia, su pareja tuvo que salir huyendo, era un sindicalista, y ella estuvo viviendo en Vigo y en otros lugares hasta que consiguió salir a Portugal y de allí a Argentina. Ella se fue sola, sin familia. Ella había una red de apoyo a la República, digamos, que la ayudaron, pero luego tuvo que buscarse la vida y consiguió mantenerse a sí mismo. Por la experiencia de otros exiliados sabemos lo difícil que era conseguir lo que ella consiguió. Pero ademais neste capítulo faremos parada obrigada en Ferrol, que está a un paso de ser declarada lugar de memoria democrática. Como xa fixo en setembro con Meirás e San Simón, o goberno publicou no BOE a incoación do expediente e anotou preventivamente o seu nome no inventario de lugares de memoria democrática. Como xa vos contamos aquí, con este recoñecemento ponse en valor o alcance que a represión tivo nesta urbe tras o golpe do 36, pero tamén o papel que o movemento obreiro xogou en prol dos dereitos á liberdade e á democracia. Unha vez se resolvan os últimos flocos, Ferrol pasará a ser a primeira cidade de Galicia e unha das primeiras de España en ostentar esta denominación xunto a Eibar, Alacante ou o espazo urbano de Guernica. Salientábao o secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro. Ferrol será símbolo da historia democrática deste país, o que implica tamén a obriga legal das administracións de protexer e divulgar ese papel, para non esquecer os brutais danos da dictadura. A noticia é o premio a meses de traballo por parte de historiadores e asociacións memorialistas. Agora queda moito traballo por facer, sobre todo, transmitir toda esa información ás novas xeracións. Salienta o presidente da Asociación Memoria Democrática, Manuel Fernández. Eu non quero caer en esa idea de que queremos abrir heridas que nunca curaron. No, mira, isto é moito máis serio. Isto é poñer o patrimonio cultural á altura do conocimento da xuventud. Eu sempre lles digo aos rapaces que teñen que ser críticos, teñen que informarse, teñen que estudiar a historia, porque senón vamos a cometer o erro
de repetila. E parabéns ao programa de radio Sempre en Galicia que se emite no Uruguai desde hai 75 anos. Acaba de ser galardoado co Premio da Cultura Galega 2025 na categoría de proxección exterior. Esta xente que fundou esta audición non buscaba héroes, senón dignidade. Unha verdade sin adornos nin xuicios, para que lonxe da terra estes galegos mantiveran a súa condición de tales. De contado imos con todo isto, pero antes repasamos outros asuntos que foron noticias estes días, son as novas da memoria. O Goberno dá os primeiros pasos para ilegalizar a Fundación Francisco Franco. O ministro de Cultura sostén que o expediente é xurídicamente sólido e entende que o proceso debería estar concluído antes de 9 meses. Ernest Urtasun alega que esta organización fai apoloxía do franquismo, enaltece o golpe de Estado e humilla e menospreza as vítimas da ditadura, enmudecendo as súas historias. Porque no respeta, incluso ningunea las historias de las víctimas. En segundo lugar, porque minimiza el sufrimiento y minimiza el dolor que han expresado las víctimas. Y en tercer lugar, porque muchas veces reescribe la historia tratando incluso de responsabilizar a las propias víctimas de los hechos que ellas mismas denuncian. Conceden a nacionalidade española 171 descendentes das brigadas internacionais que defenderon a legalidade republicana durante a Guerra Civil. Entre os beneficiarios hai fillos e netos de brigadistas procedentes dunha vintena de países, como Italia, Cuba, Sudán ou os Estados Unidos. O Executivo subliña que con esta medida refórzase o compromiso coa memoria democrática e recoñécese o legado deixado por estes homes e mulleres que encarnaron os valores da liberdade, a igualdade e a solidariedade. Estamos hablando de 54 hijos, 117 nietos de brigadistas internacionales, hombres y mujeres que en virtud de la Ley de la Memoria Democrática han solicitado este derecho. Un reconocimiento, en definitiva, que supone un paso más en la defensa de la memoria y de la democracia. Xesús Alonso Montero e Rafael de Vega son xa fillos adotivos da cidade de Lugo. O Concello deulles este recoñecemento pola pegada imborrable que ambos deixaron na cidade e pola súa defensa da educación, a sanidade pública e a xustiza social. Así o dicía o alcalde. Rafael de Vega simboliza a dignidade e a humanidade dun médico que fixo da súa profesión un compromiso social. Alonso Montero é un mestre de mestres, referente da cultura, do pensamento libre e da lingua galega. No acto celebrado no Bello Cárcere acudiron os netos de Rafael de Vega, médico republicano, director do Hospital Municipal de Lugo, asasinado no 36. Tamén acudiu Alonso Montero, que confesou sentirse moi honrado e moi emocionado por este recoñecemento. Lembrou que en Lugo, onde deu clase durante 16 anos, viviu o período máis interesante da súa vida. Tamén o dicía que hai uns meses na ferida aberta no 36. Eu en Lugo, xa no ano 61-62, era ese don Jesús Alonso, el comunista. E logo a min o que me abrazaban é a multas. A min meteronme bastantes multas. Pero bueno, todo isto me pasou en Lugo, pero ainda así eu volvería a Lugo. Eu cando me xubile vou ir para Lugo. O Concello de Silleda rende homenaxe ao mestre Víctor Fraiz Villanueva e ao sindicalista Arturo Pérez Lázara, asasinados no 36. Fraiz Villanueva, secretario da FETE-UXT de Pontevedra e director da revista Nueva Galicia de Vigo, foi axusticiado despois de que se entregara ás autoridades para poder salvar os seus fillos que estaban presos en San Simón. Pero os fascistas acabaron coa súa vida e fusilaron tamén a un dos seus vástagos. Antes de morrer, Fraiz escribe unha carta ao seu irmán Celso na que asegura: Cuando hayas recibido estas líneas, ya habrán transcurrido días que tu desgraciado hermano descansa para siempre en el seno de la muerte. Muero con el alma tan limpia de mancha como cuando he nacido, y el apellido honrado de nuestros padres lo he puesto aún más alto de lo que estaba. Pues si antes era un apellido honrado, hoy, además de la honra, tiene la gloria del martirio, de una vida que se entrega a la muerte en aras de un ideal. O Concello de Arzúa instalará un monólito en lembranza de Moncho Reboiras no 50 aniversario do seu asasinato a mans da policía franquista. A iniciativa, realizada en colaboración coas Fundacións Galiza Sempre, Terra e Tempo e Moncho Reboiras, forma parte das conmemoracións que se celebran en toda Galicia para homenaxear un dos últimos galegos asasinados pola ditadura. O alcalde explicou que con este acto o Concello pretende reivindicar a democracia, a liberdade e a convivencia.
Rexistradas 19.000 sinaturas para exixir o dereito do pobo galego a coñecer o legado de Castelao. Forman parte da iniciativa legislativa popular impulsada por Vía Galega e Galiza Cultura. Os seus promotores denuncian a desatención e manipulación da figura do rianxeiro por parte da Xunta, que segue confinando o seu pensamento político mesmo neste ano Castelao. Nesta idea incide tamén a portavoz nacional do Bloque, Ana Pontón, acusa o PP de deturpar, maltratar e ignorar o legado de Castelao, de realizar un lavado cosmético sobre a súa figura e reclama de novo que se recoñeza o de Rianxo como primeiro presidente de Galicia. Non imos parar até conseguir que ese recoñecemento sexa oficial. Por que de xustiza? Porque non poden seguir negando a historia e ocultando a memoria. Por todo isto, hoxe proclamamos que máis cedo que tarde Castelao será recoñecido como que foi o primeiro presidente de Galiza, por xustiza e por dignidade. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. O pasado 7 de novembro podíamos ler no BOE a incoación do procedemento para declarar a cidade de Ferrol como lugar de memoria. No expediente, o goberno salienta a represión sistemática que sufriu esta cidade desde que se produciu o golpe en xullo do 36. Só entre 1936 e 1945 hai documentadas preto de 300 mortes nesta zona, pero a cifra chegaría ata as 900 se contamos todo o período do franquismo. Este é un dos aspectos que salienta o goberno para declarar Ferrol lugar de memoria, pero non é o único. O Ministerio de Memoria Democrática pon tamén o foco na relevancia que xogou esta cidade na historia da loita polos dereitos e liberdades en España. No expediente sinálanse 22 lugares, 22 enclaves onde se cometeron crimes de lesa humanidade ou contrarios aos dereitos humanos, como o Castelo de San Felipe, as prisións navais de Caranza e Agraña ou o cemiterio de Canido, pero tamén destacan outros escenarios emblemáticos na loita obreira de Ferrol. Agora este expediente segue o seu curso, será analizado polos departamentos de Historia Contemporánea das Universidades de Santiago e A Coruña e tamén polo Consello da Cultura Galega antes de que a declaración sexa aprobada en firme pola Secretaría de Estado de Memoria Democrática. Manuel Fernández Pita é presidente da Asociación Memoria Democrática de Ferrol. Que tal, señor Fernández Pita? Moi boas. Hola, moi boas tardes. Que supón para o movemento memorialista de Ferrol unha declaración como de lugar de memoria, como que se aspira a conseguir? Pois te podes imaginar, hoxe foi un día de felicidade, e digamos, non solamente é eso, é que o día 5, se nombrou o Consello, os participantes no Consello Sectorial da Memoria do Concello de Ferrol, que en verdad vai dar vida a todas esas demandas que iban no informe histórico de solicitud. Entonces é importantísimo para Ferrol poñer en a todo o tema social que se viveu desde a Primeira República co franquismo final, de todas esas loitas obreras, de todos esos personaxes que bueno, pois deron unha cultura totalmente oposta ao que era o franquismo, non? Claro, porque é moi interesante, ademais, a solicitude que partiu desde Ferrol, porque non se trata de circunscribir esta declaración a un momento moi definido, moi en concreto, sino ampliar un pouco os marcos, non? E ofrecer un contexto espazo-temporal moito máis amplo que recolla a relevancia que xogou Ferrol antes da represión e tamén despois, non? Sí, no, é que, a ver, tiñamos dúas formas de presentalo. Por eso sorprendimos tamén ao Ministerio. Sí, causaron moi boa impresión. Sí, porque tiñamos dúas formas de interpretar isto. Facelo de señalizando lugares da memoria, punto, ou irnos á historia de Ferrol desde dos anos da República, desde 1872, en adiante, en donde as loitas sociales, os personaxes que Pablo Iglesias, Concepción Arenal e todas estas persoas que diron vida a unha sociedade progresista e que sempre loitou contra as ditaduras
non solamente a franquista, sino tamén as que hubo anteriores. E coa franquista, bueno, durante tantos anos, no? Date conta que despois de que o franquismo ganara a guerra, aquí xa hubo movimentos obreros accións obreras que se enfrentaron ao franquismo. A folga do aceite, de Embazán, bueno, a loita de Pisbe, Madereira, a propia Bazán, as loitas en Astano. Quero decir que sempre estuvemos buscando unha sociedade máis democrática, máis participativa, non? E demais. E unha idea tamén de deixar atrás un pouco esa bella idea do Ferrol do caudillo, non? Que durante tanto tempo nos intentaron meter polos ollos, non? Sí, tes razón. Tes razón. A ver, eu non quero caer, digamos, en esa idea de que se transmite esta xente que queremos abrir heridas que nunca curaron, quero decir, nunca se cerraron, pero que estamos a guerra civilismo. No, mira, isto é moito máis serio. Isto é poñer o patrimonio cultural á altura do conocimento da xuventud. Porque os maiores hemos vivido o franquismo. Eu teño 72 anos, he vivido, nací no 53, imagínate. Pero xa no 49 os obreiros de Bazán fixeran a folga do aceite. Quero dicir que xa había, digamos, un movimento obreiro importante. Sempre hubo. E o que te digo, temos que perder o Ferrol do caudillo porque se merece ser Ferrol. Vostedes nese expediente que examinou e que continúa examinando o Ministerio sinalaron 22 espazos, tamén perfís moi identificables, moi significativos, tanto da época da represión como tamén despois deses episodios tan importantes do movemento obreiro, non? As protestas do Naval do 72, o asasinato de Reboiras no 75. Supoño que con todo isto, Manuel, aparte de colocar unhas placas, que tamén está ben, supoño que se debe traducir esta declaración en algo máis, non? Que proxectos teñen en mente? Mira, a min asústame o traballo que temos, porque o máis importante do que nos ven encima é que as forzas políticas de Ferrol esteñan pola labor tamén. Claro, que lle iba a preguntar agora, por iso, porque hai disposición do Goberno Central, pero da Xunta e do Concello. Da Xunta, non. Do Concello, espero que sí, porque o Concello... Do Concello, digo. O Concello, claro, pero que o Concello foi o que deu a visibilidade ao Concello. Non espera que poñan a trancos, entón? Espero que non, porque é importante para Ferrol dar esa imaxe da recuperación da historia, da recuperación da cultura. E eu dicía, esta declaración debe ir acompañada, supoño, pois de moita pedagoxía, non? Cal é a idea final? Crear un itinerario, unha gran rede? Cal é a idea, Manuel? Mira, nosotros levamos 10 anos aproximadamente, memoria histórica, facendo charlas nos colexios, charlas nas asociacións. Entonces, bueno, eso hai que seguilo, pero xa desde outra perspectiva, xa non desde a perspectiva da asociación memorialista, non? Sino, date conta que en cada axuntamento hai un consello sectorial, axuntamentos da comarca. Nos quedan un par deles, pero eu espero que se suman e os fagan tamén. Ten que vir de aí, entendes? Ten que vir de aí. Chegar aos institutos, explicarlle a historia aos rapaces, porque non se fala. Date conta que no temario sí ven falar da República, pero que nunca chega. O temario... Nunca dá tempo a chegar ao último tema. Entonces, claro, ao final ni se fala da República, ni se fala do franquismo, ni se fala de nada. É dicir, que cree que isto é moi necesario neste momento, non?
Mira, eu sempre lles digo aos rapaces cando vamos as charlas por os galegos de Mauthausen e todo este tipo de charlas que vamos dando nos institutos, que teñen que ser críticos, teñen que informarse, teñen que estudiar a historia, porque senón vamos a cometer o erro de repetila. O estamos vindo en toda Europa como os movimentos fascistas están resurgindo. E non o entendemos, a xente maior non o entendemos. Como pode resurgir isto? Na asociación levan meses traballando por esta declaración como cidade de memoria, como lugar de memoria, pero ademais tamén están canalizando moitísimas peticións de revisións de condena ditados no seu día por esos consellos de guerra franquistas e que están presentando os familiares das vítimas tamén cun pouco co respaldo da Fiscalía. Non sei de que volume de peticións estamos a falar, cantas levan presentado? Moitas. Vamos a ver, aproximadamente sobre unhas 20 ou así. Pero bueno, eso nos dá moito traballo tanto a nós como a Fiscalía. E teñen xa resolucións de algunhas delas? E o día 25 van ser as primeiras. De feito, o día 25 van ser os primeiros xuicios que se van dar aquí en Ferrol de toda Galicia. Será o xuicio por a represión que sufriron o pai de Paco Varela e Pepe Varela, os periodistas da Voz de Galicia hoxe xa retirados, e de Mendiguchía, non? Quer dizer, son os dous primeiros xuicios que se van a dar o 25 de novembro. Que se busca con estas reclamacións na práctica? Sí, mira, a nós non nos gusta falar da dignificación, porque non hai maior dignificación que morrer por un concepto, por unhas creencias, non? Nos gusta máis a restitución social. Aquelo de que eran uns bandoleros, que eran unhas persoas indeseables, que non sei que... Bueno, eso temos que quitalo da memoria colectiva. Da memoria colectiva. E restituílos como persoas, E, bueno, eso é o que buscamos. O feito de que estea polo medio que exista intermediación da Fiscalía de Memoria supoño unha vantaxa, non? É unha vantaxa, sí. Ademais, hai unha cousa. A fiscal é unha persona que se implica. É unha persona que está moi pendente do sufrimento que pasou a familia, ao perder a persona represaliada, a persona fusilada ou paseada. Bueno, é unha persona moi humilde e moi cercana ás persoas que levamos. Eu sempre lle digo, a ver, isto si afecta os sentimentos, afecta porque, a ver, as atrocidades son moitas. Date conta que no memorial de Canido hai unha lista de 904 nomes. 904 nomes, non. 904 familias. Coas súas historias. Exactamente. E cada unha é máis atroz que outra. Entonces, bueno, pois, queras ou non, tamén as familias ven un reconocimiento e un apoio da fiscal, que iso é moi importante. Logo hai unha terceira pata tamén moi importante, non? Que é a recuperación dos corpos das vítimas da represión que seguen aínda desaparecidos. Aí no cemiterio do Val en Narón atuouse moi a fondo, non? Nunha das que se considera unha das fosas máis grandes, non? Sí, si temos en conta que foron o número maior de fusilamentos nunha noite. Estamos falando de 30 e moitas mariñeiros do España. No, porque no cementerio de Serantes pues estamos falando de 200, entre fusilados no castelo, paseados no cementerio e demás. No de Canido xa se perdeu, porque xa non existe o cementerio, pero sí, o Val, o que se fixo foi, dado esa importancia de que foron moitos fusilados na mesma noite, entonces, claro, a historia oral era que estaban debaixo dunha hilera de nichos,
que nos anos 53, 50 e pico, hasta os 60, se fixeron encima da fosa común. Entonces se chegou un momento en que, bueno, se empezou a facer a cata, a prospección, e se encontraron os corpos, pero non se poden quitar. Por qué? Porque están os nichos, a hilera de nichos encima. Hai que buscar un xeito de poder escarbar debaixo dos nichos, que non se estropeen os nichos, que non haxa que movelos, a ver se encontramos que nos poda decir como facer para facer a exhumación. A exhumación desos 30... Bueno, en total, en Noval fueron 50 persoas, Sí, sí. Entre os 34, creo que foron do España, máis logo outros fusilamentos que hubo ali. Quedan algunha outra intervención pendiente na zona, Manuel? Sí. Mira, queda o cementerio de Serantes. Se o do Val é problemático por ter os nichos encima, as fosas comúns en Serantes, que están hai dúas fosas tal cual, se fixeron no ano 36, pero hai outras tumbas que aparentemente que sería de unha persona, ali hai recollidas 50 persoas. Bueno, o problema que entre tumba e tumba no cementerio de Serantes, a distancia que hai dunha fosa á tumba paralela a ela é o ancho dun pé, non o largo, o ancho, 8 centímetros, 10 centímetros como moito. Unha excavación hai que facela de tal maneira que non te metas na tumba de al lado. Por eso é problemática. Imagínate o que pode supoñer facer ADNs pois a 200 persoas, a 200 restos, que como estean movidos ou espallados, tens que facer hueso por hueso. Mira, mañá ven unha familia de Ronda que lle mataron o seu abuelo, aquí era un guardia civil de aduanas, estaban na zona de Ourense, destinados, e se negaron a apoiar o levantamento o golpe de Estado. Bueno, pois os mataron aquí en Ferrol, no Castelo de San Felipe, e foron enterrados no cementerio de Serantes. Bueno, pois llevamos a explicar todo a esta familia. Claro, tamén lle temos que decir que a esperanza que podan ter dous fillos de 92 e 93 anos que hai, que vai ser difícil facer esa exhumación. Vai ser moi difícil, que non é escarbar, coller e facer a exhumación. Eso, a fosa común pode haber ali, non sabemos nin en cal das fosas común están, porque nin hai cruz, nin hai nada. É unha tumba, é un montículo de terra con algunhas cruces que nin siquiera saben os que as puxeron se están ali debaixo os seus familiares. As puxeron como recordatorio, pero quere decir que debaixo da cruz ao mellor non cadra que está ali o seu familiar. É problemática, é problemática. Despois está San Mateo. En San Mateo tamén hai unhas 30 e pico persoas entre o mar Cantábrico, xente que foron matando e enterrando en San Mateo. E tamén hubo un movimento de tumba, porque a tumba coincidía fora do cementerio, despois o cementerio se ampliou e pasaron para dentro. Quero dicir, a ver, se fixeron moitos movimentos que dificulta ahora, porque o movimento destos restos non se fixou como se fai ahora, con un estudio forense, antropológico, con arqueólogos, técnicos. Despois hai outra cousa. Imagino
que todo o mundo se dará conta que unha fosa común se tiran os corpos daquela maneira, uns encima de outros, e sin caixa ni nada. Imagínate eso, o traballo que hai que facer con ese, digamos, protocolo que hai que facer agora. Moito traballo teñen aínda por diante para acabar de xuntar as pezas do puzzle. Claro, eso é unha parte do traballo. Despois, xa digo, o reconocimiento de personaxe, reconocimiento no callejero, cambiar o callejero franquista por un callejero democrático. Porque aínda quedan moitos lugares de exaltación, non? Dentro do Rueiro. Sí, home, temos a casa do que era os familiares de Franco, non de Franco. De Franco porque despois heredou, supoño. Pero na calle María, na casa dos abuelos de pai de Franco, ¿no? Que despois se foron para Madrid e el marchou para a Academia Militar. Xa digo, queda moito por facer, sempre procurando evitar o revanchismo, sempre facelo desde o consenso das persoas. Eso é importantísimo, para non crear discordia, nin darlle aos franquistas esa imaxe de que isto é un revanchismo. No, isto non é un revanchismo. E xo digo que son familiar de represaliados, e non de un. Tamén na súa familia, tamén, tipo, sí, claro, historias. Claro. Un tío que mataron con 18 anos no 36, logo represaliados do 72 a meu pai, bueno, meu abuelo morto en Gerona, estaba nunha guardacostas, era da Marina Republicana, e foron bombardeados polos italianos. Quero decir que, bueno... Sabe ben do que fala. Máis ou menos, sí. É que levamos 24 anos en isto, que non empezamos onte. Pois Manuel Fernández Pita, presidente da Asociación de Memoria Democrática de Ferrol, moitas grazas, parabéns polo conseguido e moito ánimo para todo o que queda aínda por facer. Grazas e unha aperta. Gracias a vos. Neste 2025, no que se cumpren 50 anos da morte do ditador, o Goberno está colocando no mapa todos estes lugares de memoria e está rendendo homenaxe ás vítimas do franquismo. Hai uns días o Congreso puñe o foco nos últimos fusilados polo réxime, entre os que se encontran os 2 membros galegos dos FRAP, Xosé Humberto Baena e Xosé Luís Sánchez Bravo Solla. Pero ademais, a Cámara quixo recoñecer o labor desenvolvido polos guerrilleiros que plantaron cara á ditadura desde a resistencia. A presidenta da Cámara, Francina Armengol, lembra que 50 anos despois da morte de Franco, España segue de loito polas vítimas do franquismo. La democracia de la cual hoy disfrutamos empezó a fraguarse hace 50 años, medio siglo, se dice pronto. Y la realidad es que nuestro país sigue en duelo, en muchas ocasiones silenciado todavía. No hay que derogar leyes que protegen los derechos humanos, hay que aplicarlas. Quedan aún por recuperar de las fosas del franquismo a lo largo de todo nuestro territorio los restos de unos 11.000 fusilados. A ese acto de homenaxe acudiron familiares das vítimas da represión e tamén representantes das asociacións memorialistas, pero ademais, entre o público puidemos ver un home e unha muller que son a memoria viva de todo un país. Falamos de Esperanza Martínez García, Sole, e do xa centenario Francisco Martínez López, Kiko, os 2 últimos guerrilleiros antifranquistas, os que a Cámara rendíalles esta sonora ovación. Os 2 comezaron como enlaces, pero pronto incorporáronse á guerrilla. Sole na agrupación guerrilleira de Levante Aragón, Kiko na Federación de Guerrillas de León Galicia.
A ela detivérona no 52 e condenárona a máis de 40 anos de cárcere por bandidaxe, terrorismo, espionaxe e comunismo. Finalmente, cumpriría 15 nas prisións das Ventas, Carabanchel, Burgos e Alcalá de Henares. El conseguiu fuxir a Francia despois de que o réxime puxera prezo á súa cabeza. Non regresou ata o fin da ditadura. Hai uns meses contábanos a súa historia na ferida aberta no 36. Era una guerrilla popular, en donde la mayor parte, como yo, toda mi juventud, la pasé en apoyo a los grupos armados, a la guerrilla. Fueron a buscarme a una casa donde yo estaba parado y me avisaron inmediatamente que venían a por mí. Entonces, en la casa había 2 puertas, me escapé por la de otra puerta que no conocían. Y bueno, pues como yo tenía contacto con la guerrilla, pues me incorporé en la guerrilla. Por el día parábamos en las casas y viajábamos por la noche. Nuestros viajes no eran solamente simplemente por cambiar de casa o de lugar, era por tener el contacto permanente con miles de personas que nos apoyaban y era necesario mantener una organización en movimiento. Y los que llevábamos las armas, los clandestinos, éramos itinerantes. El hecho de que nosotros éramos una guerrilla popular y que vivíamos en las casas, el papel, el rol de la mujer es fundamental. No solamente en el sentido de todo lo que significa tener 3 o 4 compañeros en la casa, las acciones de clandestinas hacía más que los hombres. El sacrificio de los españoles con la guerra y con la guerrilla y con todo no ha sido voluntario, ha sido impuesto. Y eso también a mucha gente le aprendió, le enseñó a luchar y a identificarse con unos valores de respeto, de libertad, de fraternidad. Y eso no lo tenían los franquistas. ¿Cómo le gustaría que lo recordaran, Kiko? Como un ciudadano democrático, humano y pacífico. En xuño de 1944, o dirixente comunista Manuel Gómez Galloso regresa a España desde Bos Aires para reorganizar a guerrilla antifranquista xunto a Antonio Seoane Sánchez. Tardaría 2 anos en poder entrar en Galicia. O grupo permaneceu activo ata a súa caída e posterior execución na Coruña o 6 de novembro de 1948. Pouco antes de morrer, Antonio Gómez Galloso escribe esta carta á súa muller. Desde que la dirección del partido me concedió el honor de venir a luchar al interior, mi mayor anhelo era haber llegado el momento en que pisara tierra española. En estos 4 años y medio hice todo lo que mi alcance estaba por cumplir con mis deberes de comunista. El golpe fue duro, pero confío en que en poco tiempo, con un esfuerzo de los camaradas de dirección que quedaron y sacando las debidas experiencias, Galicia seguirá ocupando el puesto que le corresponde en la lucha contra el franquismo. Coincidindo co 77 aniversario da súa morte, a cidade herculina rendeulles unha sentida homenaxe. Queremos afondar un pouquiño na vida de Gómez Galloso e facémolo coa axuda de quen foi secretario xeral do Partido Comunista de Galicia e autor da biografía Vivir e morrer pola causa. Carlos Portomeñe, que tal? Moi boas. Hola, moi boas, moi ben. Que papel xogou ese tándem Antonio Seoane, José Gómez Galloso no que foi a organización do Partido Comunista e da guerrilla antifranquista en Galicia? Pois un papel fundamental no momento no que chegan no ano 45, Galloso e Seoane dañen un impulso moi importante ao desenvolvemento do partido
en Galicia tamén a guerrilla comunista, non? En ese, sobre todo no aspecto de Galloso como bon organizador e sobre todo coa experiencia que ten en canto ao tema da prensa e da propaganda, pois o Partido Comunista tamén desenvolve moitas publicacións que son moi importantes nese momento para difundir tamén a causa de republicana e a causa comunista. Claro, ese compromiso político de Gómez Galloso xa naceu moi pronto, non? Sendo el moi novo, estando en Vigo nesa época da República, e como dicías ti, manexaba como ninguén a propaganda. El foi, creo, director de publicacións como Nova Galicia, non? La Voz del Combatiente, non? Unhas publicacións que xogaron un papel esencial, non? Naqueles momentos, non? Sí, Nova Galicia, ademais, que decía como subtítulo portavoz de los antifascistas gallegos, sí. Pois foi creado fundamentalmente polo impulso de Castelao e de Santiago Álvarez en Madrid, e polo tanto era un xornal que tiña moita importancia naquelas datas na difusión da causa republicana e galeguista entre os combatentes galegos na guerra, e pois, sobre todo fundamentalmente porque quenes escribían nese xornal eran galeguistas e comunistas fundamentalmente, aínda que tamén persoas de outras ideoloxías e outras militancias, pero foi moi importante ese papel de Nova Galicia. Galloso a guerra colleu Madrid, non? Sí, el foi a Madrid con Santiago Álvarez e outro militante comunista da Coruña, José Campos, do que hai moi pouquiña información, pero foron os tres a un curso de formación marxista que organizaba o Partido Comunista de España e a Internacional Comunista en Madrid, ali é donde bueno, pois se sobreven o golpe militar e xa inmediatamente casi se incorporan a filas os tres, non? Perdida a guerra, como moitos outros, el emprende o camiño do exilio, marcha a Francia e ali acaba nun campo de concentración, non? Sí, remata nun campo de concentración con a que é a súa parella naquel momento, Concha Abad, que era de orixen valenciano. Os dous traballaban no Comité Central en Valencia e posteriormente en Barcelona, acaban no campo de concentración. Ela é liberada máis tarde que el por un grupo de xente organizada do Partido Comunista francés que a saca do campo de concentración, pero xa antes ele estaba en Toulouse organizado co Partido Comunista e co SER, co Servicio Especial de Refugiados, para sacar a presos republicanos, neste caso concreto comunistas, de Francia para países de América ou tamén da URSS, no caso dos comunistas. Xa, el consegue sair da eli, claro, marcha a República Dominicana, tamén a Cuba. Non sei que supuxo para a súa formación esas estadías, Carlos. Bueno, el empeza a facer un papel moi importante dentro do partido, sobre todo porque en canto chega a Cuba fai unha labor importante de carácter confidencial e clandestino, non? Porque con unha persoa tan coñecida e tan famosa posteriormente como Julián Grimao e algún máis, pero el pasa labores clandestinas, outra xente como Santiago Álvarez fai labores políticas abertamente, pero el, por exemplo, unha das funcións que ten é recibir no porto da Habana a persoas que chegan de Galicia, galegos, paisanos seus, xente corrente, coa que se entrevista e coa que saca información, pois, de quenes son os dirixentes falanxistas naquel momento en diferentes sitios de onde veñen os seus paisanos, ou información importante que despois manexan a hora de enviar a xente para combatir a guerrilla ou para o interior para facer labores clandestinas en Galicia, non? No ano 41 reclama o partido, non? E regresa a España. Supoño que sería unha decisión difícil, non? Acababa de formar unha familia, tiña xa un fillo. Como se produce a saída de Cuba e, sobre todo, a entrada en España? Bueno, esta xente estaba feita dunha madeira especial, non? Justamente todo o contrario. El podía ter unha situación máis cómoda, acaba de nacer o seu fillo José Gómez Abad, estaba instalado en
na Habana, felizmente casado, e sin embargo el todo o tempo, en todas as súas cartas, o que reflexa é a necesidade vital de vir outra vez a combatir contra o fascismo e contra o franquismo en España, concretamente en Galicia. E estar en primeira liña. E estar en primeira liña. De feito, el se vai demorando a súa partida hacia a península, precisamente porque por problemas de saúde, por exemplo, está ingresado nun hospital bastante tempo nun hospital de México, pero el constantemente a súa intención é vir aquí e cada vez que se demora a súa partida, el leva un disgusto enorme e ademais, de feito, estaba tan convencido de que chegaría cedo que as cartas que lle envía a Concha Vaz a Habana, pois sempre lle dice estou a punto de partir, pero cando se vai demorando pasan 2 anos e ao final ela lle di a ela que o lamenta porque realmente se soubese que iba a demorarse tanta partida, pois teríase reunido con ela ou ela reunido con el para pasar os últimos tempos. No momento no que chega a España a situación política era delicadísima, pero tendo en conta que, en Europa estaban atravesando unha situación de guerra, o réxime de Mussolini estaba debilitado, supoño que eles confiaban en que nese contexto o réxime podía caer, non? Absolutamente convencidos, porque realmente ademais, sobre todo, hai un punto de inflexión, non? Que a caída de Stalingrado, a recuperación pola Unión Soviética de Stalingrado, iso na carta que lle escribe a Concha manifesta claramente, non? Aí foi un punto onde saben perfectamente que o Exército Vermello vai a poder ir hacia o oeste, cara ao oeste, e ao final se confirma coa toma de Berlín, no 45. Esa é unha época onde el precisamente toda a xente da militancia comunista e non comunista, pero están moi convencidos de que unha vez caído Mussolini e Hitler, que foron quenes patrocinaron o golpe militar de a Franco, pois por suposto as potencias europeas non van a deixar que Franco se perpetúe no poder, todo o contrario, foi, ao final, pois, quen pagou coa vida foron eles. Exactamente. El no 46, non? Asume a Secretaría Xeral do Partido Comunista, non? Sí, en abril do 46. E forma ese tándem, non? Como dicíamos, con Seoane na dirección do exército guerrilleiro. Que supuxo a chegada deles dous na que foi a estratexia do partido e o seu acoso ao réxime? Bueno, eles atopan un partido con varios problemas en algunhas zonas. Por exemplo, en concreto na zona da provincia de Lugo acababa de caer toda a dirección do Partido Comunista en toda a provincia. Houve máis de 169 detencións, me parece que foron. Entre elas, pois, Enriqueta Otero, que era a secretaria da organización, e se produce, ademais, a morte, o axustizamento no cárcere da Coruña de Ramón Vivero e de Julio Nieto, que eran os responsables tamén, xunto con Enriqueta Otero, do partido na provincia de Lugo. Entonces, eles teñen que recompoñer, neste caso concreto desta provincia, todo o partido e a guerrilla. Noutros hai xa unha situación máis estable, e sobre todo na zona do que é a terceira agrupación, pero desenvolven a guerrilla de tal maneira que pois poden facer máis destacamentos, etc. E sobre todo a figura de Galloso e de Seoane, os dous, pois digamos que é unha figura que lle dá moita legitimidade ao Partido Comunista e que gozan da confianza do que moita da xente, e sobre todo as redes de enlace, que sempre se fala da guerrilla, pero o papel fundamental dos enlaces nos diferentes lugares, nas diferentes poboacións de Galicia, fundamentais para que a guerrilla poidese desenvolverse. A guerrilla supuxo unha auténtica dor de cabeza para o réxime, non, neses momentos, pero tamén os combatentes sufriron unha durísima represión, non, por parte dos golpistas a través da Garda Civil como brazo executor. Cal sería un pouco o balance deses 2 anos, non, nos que ele estivo liderando ata a súa caída na Coruña no 48?
Bueno, eles fixeron un desenvolvemento moi amplio do movimento guerrilleiro. Neste caso, eles crearon moitos quebradeiros de cabeza ao réxime hasta o punto de que se permitían estar na Coruña. Seoane vivía na Rúa Real e Galloso vivía na Rúa Brasil, cando o réxime os buscaba fundamentalmente no monte. Non podía imaginar que estuveran Qué curioso. en plena Coruña. Sí, ¿no? sí, en pleno centro. En pleno centro, vivindo e facendo e dirixindo o que era todo a loita contra o réxime. Entonces, é certo que se producen moitas caídas, e a partir, sobre todo, a caída deles en xullo do 48, pois a partir de aí xa é un declive absoluto, fundamentalmente porque falta toda a dirección que ademais, pois como te decía antes, a que marca o punto álxido da guerrilla comunista e sobre todo unifica o que a loita lle dá unha legitimidade enorme a loita do exército guerrilleiro. Xa, eles caeron, como en moitos outros casos, despois dunha delación, non? Sí, a delación prodúcese, e ademais o din nunha das cartas que escribe desde a prisión, pero, por exemplo, tuve a sorte de entrevistarme varias veces con Josefina González Cudeiro, a compañeira e camarada de Seoane, e a delación se produce por Rueda, que é un das persoas de confianza de Seoane. Levaba pouco tempo con el, levaba uns meses, 4 ou 5 meses con el, pero cando tiña unha cita e se presentan na plaza de Lugo, en Coruña, pois Rueda xa chega a el, lle chama polo seu nome, Julián, que é o nome de guerra de Seoane, lle pon a má o nombre e dice: "Que tal, Julián?" É o sinal para que a Policía Armada o deteña, non? Nese momento a ele a Josefina González Cudeiro. Eles os capturan e son brutalmente torturados, non? Pola Brigada Político-Social. El contaba nas súas cartas a súa muller que o que fixeron con eles, que é difícil de relatar, que eran preferibles, dicía el, 1000 mortes antes do que a eles lles fixeron, non? Sí, foron as torturas brutais as que estaban acostumbrados prácticamente todos as persoas que combatían na loita clandestina, pero no caso destes máximos dirixentes eles pensaban que iban a caer moitos máis e ao final caeron 11 nada máis, non? O cual para o réxime, sobre todo para a Guardia Civil, pois era como un pequeno fracaso, un éxito coller ao xefe da guerrilla e ao xefe do Partido Comunista en Galicia, pero sin embargo un fracaso porque non produce unha caída cuantitativamente sí, pero cualitativamente sí, pero cuantitativamente pensaban que iba a ser maior. As torturas quedan moi ben reflexadas, como diste, nas cartas que escriben desde a prisión, e ademais, pois, por exemplo, no caso que te comentaba de Josefina González Cudeiro, que pudemos ir á súa casa con o fillo de Galloso, de Gómez Galloso, no seu día, nesa conversa que tivemos con as irmás Cudeiro, nos contaron con algúns detalles as torturas, en os casos fundamentalmente das mulleres, foron aínda máis salvaxes e tremendas, non? Como era de esperar, incluso por eles foron condenados a morte e foron executados, non? Dicía el que tiña moita presa por sacalos de diante. Sí, a Guardia Civil tiña moita presa, incluso os militares se portaron un pouco mellor e foron capaces de non permitir a Guardia Civil, sobre todo a través dunha provocación que intentaron facer no cárcere de Coruña cando eles estaban presos, pois de non acelerar ese proceso, non? Pero sí que tiñan moita prisa porque estaban claramente condenados, aínda que por lo menos conseguiron que foran simplemente 2 as penas de mortes que se materializaron, porque no primeiro momento se chegaron a pedir 5 penas
morte, e aí foi cando empezou toda a campaña internacional importantísima, tanto en Europa como en todo o continente americano, para a liberación de Galloso e de Seoane, e tamén de Bartrina, que o doctor Bartrina, que foi quen lles fixo os retratos a Galloso e a Seoane na prisión da Coruña, que nun primeiro momento estuvo condenado a morte, chegou a estar en capela con eles, pero no último momento chegou un indulto que o liberou, vamos, que condenou, que conmutou a pena por 30 anos de prisión. Entre a desaparición deles dous, en que situación queda o partido? Porque pouco despois, ou máis ou menos simultaneamente, cando dá un xiro, non, dentro da súa estratexia, o partido decide abandonar a actividade guerrilleira. Non sei se é casualidade. Bueno, xa naquel momento había discrepancias no seno do Partido Comunista de España sobre a estrategia a seguir, non? Porque é certo que non era só en Galicia, sino en outros sitios, en outras rexións onde tamén había problemas serios con a loita guerrilleira, pero sobre todo eles ao caer deixan e unifican nunha sola persoa, que é Manuel Fernández Soto, coronel Benito, unifican nela a xefatura do exército guerrilleiro e a Secretaría Xeral do Partido Comunista de España en Galicia, non? Nese momento Fernández Soto era un dos que tiña sobre todo contactos no exército e era unha persoa con moita experiencia militar, entre outras cousas estuvera no Exército Vermello con Lister na Unión Soviética, pero a partir de aí empeza a haber tamén discrepancias no seno da propia guerrilla, e é fundamental a caída deles para, como decía xa antes, para empezar o declive da guerrilla en Galicia e posteriormente o que se toma a decisión tanto por Galicia como por o resto das guerrillas de que hai que cambiar de estrategia e chega o momento de intervir políticamente de outra maneira. E chegamos así á vía da reconciliación nacional, non? No 56. Sí, bueno, antes incluso polo tema de introducirse nos sindicatos verticais, pero sí, a famosa reconciliación nacional, e sobre todo porque hai sectores dentro do Partido Comunista e tamén na propia Unión Soviética. Temos que entender que nese momento hai unha relación directa con a URSS, os máximos dirixentes do partido estuveron na URSS, aínda que despois se desplazan a Francia, ou outra parte está fundamentalmente en México, pero tamén que nese momento a URSS e as recomendacións, vamos a decirlo entre comillas, da Unión Soviética sempre se respetan ao máximo, non? E se chega un momento no que entre o PC e o PQS se decide que é o momento de cambiar de estrategia, por lo tanto, a guerrilla xa bueno, sobre todo por as caídas e por o momento tan crítico que se estaba vivindo, pois que era mellor non seguir forzando a situación, non? Hai unha crítica que se lle fai moito ao Partido Comunista de España, que casi como de abandono da guerrilla en Galicia, casi de traición aos que estaban combatindo na guerrilla, non? Sí. Hai que decir que hai outras organizacións políticas que xa abandonaran o tema antes, co cual, cando Indalecio Prieto toma a decisión de que todos os socialistas se vayan no ano 47, se fala bastante menos que cando o Partido Comunista de España cambia de posición e decide que hai que abandonar a guerrilla, e sobre todo por unha cuestión práctica, porque son materialistas e están vendo que non vai hacia adiante. Pois Carlos Portomeño, pois moitísimas grazas por axudarnos a entender un pouco a historia do Partido Comunista e axudarnos tamén a describir un pouco e a coñecer a traxectoria de unha figura tan importante como foi José Gómez Galloso. Grazas e un saúdo forte. Pois moitas gracias a vos e un saúdo tamén.
Tras a caída de Seoane de Gómez Galloso, a resistencia queda tocada. Con todo, algúns guerrilleiros seguirían en activo aínda algúns anos máis. É o caso de Benigno Andrade Foucellas, un dos maquis máis coñecidos e tamén máis controvertidos. O 19 de maio do 48, 2 meses antes da detención de Gómez Galloso, vese envolto nunha emboscada na parroquia de Loureiro, en Luou. A Garda Civil intercepta-o no interior dunha vivenda xunto a José Remuñán, Florentino Menéndez, Ricardo Fernández Carles, Vicente López Novo e Manuela Grasar Cajaraville. Foucellas e Remuñán conseguiron fuxir. Os outros 4 foron abatidos a tiros pola Garda Civil. Os seus corpos foron depositados nunha fosa común situada no cemiterio da igrexa de Santa María de Luou, en Teo. Alí, desde hai uns días, membros do grupo Istagra da USC traballan na súa exhumación. Hai agora un ano, a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña conseguiu exhumar os restos de outros 2 membros da agrupación de Benigno Andrade. Trátase de José Galán Núñez e Manuel Ramiro Souto, asasinados en xuño do 52 en Bisantoña, en Mesía, apenas 2 meses antes da caída de Foucellas. Os seus corpos foron entregados este verán aos seus familiares nunha cerimonia celebrada no concello de Culleredo. Hoxe, 25 de agosto. Sei que seguirán a derrubar os soños, que os recordos estarrecen e marchitan as rosas. Sei que non haberá outonos adiantando as follas. A ferida ten moitos anos, amargos foron os días. Sei que nas noites máis escuras hai xanelas abertas ao sol e mans amasando dignidade. Ficarei aquí, o tempo que for preciso, termando dunha bandeira libertaria, porque a esperanza é irrevocable. Hoxe, 25 de agosto, cantan os ílgaros e nacen mapoulas nas searas. Teresa Ramiro é curmá de Manuel Ramiro Souto. Que tal, Teresa? Moi boas. Hola, boa tarde. Bueno, como encaixa a familia? Que sentiu recuperar por fin os corpos do seu familiar despois de tantísimo tempo? Bueno, pois foi como unha especie de liberación no sentido de que por fin se lle recoñeceu o seu valor e a súa dignidade. Porque, bueno, sabes que moitas partes, o sea, moita xente, pois, que si eran guerrilleiros, que si eran terroristas, que si eran bandoleros, bueno, e outra parte, pois non me gusta decir heróis, pero bueno, eran libertadores. Entón, para a familia, pois, bueno, despois de levar anos, porque, non sei, pero hai 25, 30 anos que comecei eu en esta loita de recuperación e todo, pasiño, pois a verdade, chegar a esa homenaxe, a ese recoñecemento, pois de verdad que foi un camiño longo, pero fructífero e satisfactorio. En certo modo pechanse feridas, non, Teresa? Abertas desde hai tempo. Sí. Siguen abertas porque son feridas, son feridas que, sí, en este caso é meu primo, pero, bueno, houve outros antes, e haberá outros que se coñecerán un pouco máis adiante, posiblemente. O sea, son feridas que eu creo que, mentras non se recoñeza en conxunto, sempre permanecerán un pouquinho abertas. Quería aproveitar para falar un pouco de quen foi Manuel Ramiro Souto, un rapaz moi novo que nun momento dado decide ingresar na guerrilla. Por que se bota ao monte? Cales foron as súas motivacións? En canto tempo estivo na guerrilla loitando? Mira, non che podo contestar, o sea, con exactitude, porque date conta que eu ainda non nacera, eu é transmisión de familia, non? El foi fillo de solteira da tía Lola, a tía Lola tuvemos sempre moitísima comunicación con ela, ata que faleceu en Madrid, xa creo que hai 28 ou 30 anos, e bueno, era fillo de solteira, el era institutriz, o sea, criaba os nenos dunha familia de ben, aburguesada,
Entón, bueno, tuvo e todo iso para aquí, deixou no quedar con súa mai e con súas tías, Estrella, Josefa, bueno, aí a tía Josefa estaba casada con Romai, que realmente era o que estaba implicado na guerrilla, non? Eso. E na casa onde vivían en Ombre, en Almeida, Esculleredo, ali tiñan a sede da cuarta agrupación do exército guerrilleiro. Entón, Manuel medou con eso, medou en escoitando e vivindo esa fan polas liberdades, non? Traballaba de albanel, bueno, según comentaba parte da familia, que incluso viviu ali, entonces, bueno, que hubo unha delación, que os delataron, e fuxiron, escaparon. A Xosefa pegaronlle uns tiros en Bastiagueiro. Hai dúas versións, uns din que foi a Garda Civil, outros din que foron os propios compañeros da guerrilla para que non os delatara, a verdade non a sei. Romai conseguiu fuxir con documentación falsa a Venezuela, estuvo moitos anos alá. Bueno, primeiro fuxiu e veuse agochar a 3 kilómetros dali, a donde vivían meus avós e meu pai, non? Entón, veuse agochar ali a palleira. Pola mañán, cando se levantou miña avoa, atopouno ali, e dixille que ali que non podía estar, que non quería que xa lle mataran un fillo, non quería máis mortes na familia. Entón, colleu e fuxiu, marchou. Bueno, soupemos despois que se marchara para Venezuela. E Manuel, pois, botouse ao monte. E anduvo, pois, non che podo decir os anos que anduvo polo monte, ata que o mataron en Visantoña. Como foron as circunstancias da morte? Estaban 3 persoas agochados nunha corte en Visantoña? Como foi esa operación? Bueno, estaban chegar a Taparamos, creo que pertenece a Vimianzo, bueno, por esa zona Vimianzo, Zas, estaban ali, bueno, ele e outros compañeiros tamén da guerrilla, na casa bueno, os acolleron ali nunha casa, bueno, avisáronos que viña a Garda Civil a por eles, que, bueno, descubriran que estaban ali, tenderonlle, bueno, como sempre, non sempre hai un delator, unha emboscada, e el conseguiu fuxir. Os outros acabaron todos mortos, e el conseguiu fuxir ca axuda dunhos veciños. Entón, chegou, 2 ou 3 días despois, chegou a Ordes, ali a zona de Visantoña, e ali xa se encontrou con outros enlaces con outros compañeiros. Bueno, estuveron ali uns días, polo que me contaron algunha veciña xa maior o día que estuven ali presente na exhumación, e outras veciñas, non, que lle lembraban seus pais e eso, estuveron por ali, incluso andaban por ali, deixábanse ver algo pola aldea, pola parroquia, deixábanse ver por ali, e bueno, pois en isto que en un momento que non contaban, pois aparece a Garda Civil, empezaron a tiros con eles. Bueno, morreron os dous, morreu Galán, bueno, mataron a Galán e mataron a Ramiro, e o outro conseguiu, bueno, a ver, din, como sempre, hai dúas versións. Uns din que se rendeu, e outros din que el foi un pouco, bueno, o sea, como se dixéramos, fixo un pacto para que non o matase. E conseguiu sobrevivir. Conseguiu, sí, condeárano, creo que fora 30 anos ou algo así. Sí, pero bueno, non cumplir os 30 anos. A vida de Manuel apagouse nesa operación e, como explicábamos antes, a familia foi duramente castigada desde o primeiro momento, non? Un tío teu, Teresa, foi tamén detido, encarcerado, torturado e fusilado no 37, non? Tamén por unha causa parecida, non? Sí. Bueno, o sea, era o que se decimos máis ou menos unha obxección de conciencia, non? Na casa sempre se contou eso, que el que non quería facer servicio militar, que el que non quería, bueno, de feito, entendo que sería así, porque, por exemplo, el, o sea, meus avós
miña avoa tuvera el de solteira, era fillo de seu pai, ou sea, do meu avó, tuvera de solteira, o meu avó non se quería casar, non quería, xa daquela, xa hai 100 picos, non se quería casar, quería, o sea, vivía con miña avoa, vivía co seu fillo, pero non se quería casar, pero bueno, por presións familiares e tal, acabou casando, non? Entón, eu entendo que o fillo, pois, herdou esa, o sea, ese pensamento do pai, non? Entón, bueno, pois, decían que na casa sempre se dixo que o acusaran de queimar unha iglesia, xunto con outros compañeros, outros veciños dali, e bueno, a pesar, levaron para a torre, para o cárcere, aquí da Coruña, e aí, bueno, eu lembrome que contaba a miña tía e máis miña avoa, eu era moi cativa, pero lembrome, eso quedoume grabado, que, bueno, que lles narraba das torturas que lle facían e que lle clavaban as telas debaixo das uñas, botaban de vinagre para que a ver se delataba, así unhas torturas, bueno, infernais. Infernais. Non sei que pouso deixou na familia estes durísimos episodios, non? Un tras outro. A ver, eu lembro que en miña avoa, por exemplo, moitísimo, porque eu lembro, eu normalmente andaba con ela sempre, ela era lavandeira, vivíamos en Vilaboa, baixábamos a Coruña a casa desos médicos, abogados, militares, a traer a roupa que ela lavaba, non? Que ya encargaban iso, e sempre vía un militar, e vía, a pesar de que lavaba para eles, eso, tiña medo, moi sumisa con eles, con esta xente sempre moi sumisa, moi con medo prácticamente, non? E despois, pois en algúns de nós, no pensamento, influiu moitísimo, moito. Non en todos, porque somos unha familia bastante grande, pero na maioría de nós. Falábase destas cousas na familia? Na casa sempre se tuvo presente. Nunca hubo que, como na maioría das familias, se agochaban, era algo, non, de decir, bueno, pasou aí, quedou, non se comenta, sí, de feito, a única foto que hai do meu tío, unha foto que había, que tiña a miña avoa, a tiña na cabeceira da cama, miña avoa, ela non tiña un Cristo como tiña outros, un crucifixo, unha santa, tiña a foto de seu fillo, despois, cando morreu miña avoa, quedou miña tía e o marido ali na casa e puxeronna no corredor, no pasillo, e sempre esa foto sempre estuvo presente, sempre se falou, esa foto teño eu hoxe, bueno, morreu miña tía e meu tío dixeme, toma, eso pertenéceche, e douma, sempre se falou, o sea, falouse con recoñecemento, con dignidade. Hai uns meses falaba con Francisco Martínez, con Kiko, o último guerrilleiro vivo, non? E lamentaba, non, o que comentábamos antes, non, que durante moitos anos os guerrilleiros e os seus colaboradores foron tratados como delincuentes, non? Como, bueno, como peor do peor, non? Cree que as novas xeracións saben o papel que xogaron na resistencia antifranquista estas persoas e que a historia lles fixo xustiza, ou temos aínda unha asignatura pendente con todos eles? Ui, unha asignatura máis que pendente. De feito, é asombroso. A xuventude, hoxe en día, é asombroso, bueno, o descoñecemento absoluto que hai, tampouco interesou en contarlles a verdade, é algo que se debía de enseñar nas escolas, a verdadeira historia, pero hai un descoñecemento absoluto e aparte tampouco queren saber e comentaslle algo e o primeiro que che din é que eso xa pasou e por que desenterrar historias pasadas, non? E bueno, se nos fixamos vemos que vamos evolucionando cara á extrema dereita na maioría aquí e na maioría dos países. E a xuventude, sobre todo, é a principal impulsora deso. Pois, Teresa Ramiro, grazas por estas reflexións e por compartir connos un capítulo tan duro da historia familiar. Moitas grazas, Teresa, unha aperta. Nada, grazas a vos, unha aperta. Non consta que otorgara mi testamento, certificou o xuíz. Unha páxina dobremente escrita revela a verdade. Unha caixiña de pino, un retrato, un sorriso, un fardel de liberdade. Velaí,
o seu legado. Alberto Gómez é sobriño de José Galán. Que tal, Alberto? Como estás? Moi boas. Hola, boas, Nuria. Que sentes ao recuperar por fin o corpo do teu parente? Pois a verdad que sinto unha gran satisfacción por unha recompensa para o sufrimento da loita desta xente, por o sufrimento das familias, sobre todo a miña avoa, que foi a gran sufridora deste caso. A min gustaríame, se pode ser, falar un pouco da historia de José Galán Núñez. Sabemos aproximadamente cando e por que se botou ao monte? Por que empezou a colaborar coa guerrilla? Bueno, él, como dixen xa nunha ocasión, él era unha persona bastante intelixente, leía moitos libros, según din a miña familia, supoño que estaba bastante informado das posibilidades e do que significaba unha sociedade reprimida, ¿no? Él foi ao exército, ingresou no exército en Lugo, máis ou menos tenía 21 anos, calculamos que sería ao redor do 46, 47, cando ingresou no exército. É verdad que tiñan, según din miña nai e miña tía, reunións con xente cercana, entre eles Manuel Souto e familiares, pero cando foi ao exército, creo que estaba finalizando, el tivo un fillo que non reconoceu, pero veo do exército da mili, volveu a Alvedro para bautizo, e desde entonces aproveitou esa situación para desertar, e desde entonces pois xa non volveu a casa. E como foi esa época na que pasou escapado? Tivo contacto ca súa nai ou coa xente da súa familia? Sabía desde el? Sí, había algunha información. Miña abuela cando iba en busca del aos seus escondites para levarlle comida, para falar con el, para estar con el, pero era algo que mantiña secreto, non lle contaba a nadie. E a súa irmán, Manuela, tamén en algunha ocasión foi no seu encontro para velo. Cando miña abuela falaba con el, contáballe o meu tío que nunha ocasión a miña tía viu unha que estaba cargando, creo que era cereal, algún cereal, non sei se millo ou non me acordo ahora. Estaba cargando un saco, pero miña tía non podía, non se facía con el. Entón ele estaba observando desde a distancia de escondido, e dixo a miña nai que sentiu moita impotencia non poder ir axudala, pero non era posible en ese momento, así que ele estaba tamén pendiente da súa xente, pero non era posible, sobre todo por comprometelos, evidentemente, pois ter máis relación. Miña abuela así que se arriscou, e bueno, tuvo as súas consecuencias. Sí, teño entendido que José Galán pasou por distintos destacamentos, entre eles creo que pertenceu o de Benigno Andrade. Non sei se sabedes que papel xogaba na guerrilla ou era algo que non se falaba na casa. Non, na casa non se falaba eso. O que podamos saber era polo que contan os libros de historia que recollen esa información, pero a verdad que esa información non trascendeu. O que está claro que no ano 52 foi cando foi abatido a tiros, non? Cando se gochaba nunha corte en Visantoña xunto a outros compañeiros. Non sei como chegou esta información ao resto da familia, porque teño entendido que a familia foi castigada polos fascistas, non? Un pouco en represalias ao comportamento de José Galán, non? Bueno, as consecuencias que che dicía antes que chegaron foi un desterro. A Guardia Civil, de todas formas, periódicamente iba pola casa da familia. Miña nai conta que, sobre todo os domingos, mandábanos erguer moi temprano, berraban desde fora, dereito, porque era o apodo do meu tío, dereito sal. Facían unha revisión da casa e poñíanas diante deles para ir a fallado, por exemplo. Iba a miña nai diante da Guardia Civil por si el estaba aí, evitar que se disparara, pero bueno, eso nunca pasou porque nunca estivo
nunca máis regresou a casa. Noutra ocasión, miña abuela contou que a Garda Civil estaba sempre ali ao redor da casa, e nunha ocasión miña abuela chamou a atención e dixo que se foran porque iban a chegar miña nai e miña tía, que eran unhas nenas en ese momento, e que non quería que se asustaran, pero vamos, despois periódicamente iban a registrar. E isto desenvolveu nun desterro. Miña abuela iban a mandar sola, pero ao final conseguiron que fora acompañada da miña tía, que era a filla maior. E, bueno, a segunda despois do meu tío. E onde as mandaron? Mandáronse a Zamora, en concreto a Corrales del Vino. Mandaron a unha pensión, unha familia que portouse moi ben con elas. Miña tía pasou mal porque era, tería entre 12 e 14 anos en ese momento, e pasou moi mal porque era unha época, bueno, se sabe, esa edad é bastante complicada, avergoñada, casi non salía da casa, miña abuela era un pouco máis sociable en ese momento, que miña tía era sociable, pero non, en ese momento non. Estiveron 7 meses, e ademais a súa parella, a parella do meu tío, Maruja, en ese momento que tivo un fillo con él, desterraron a Burgos, en concreto a Roa de Duero. E estando no desterro foi cando asasinaron a José? No, miña abuela voltou 7 meses despois, que por certo foi algo bastante cinematográfico. Chegaron á estación de tren que está no Burgo, que está a 2 kilómetros do pueblo onde pertence a miña familia, en Alvedro, e os veciños do pueblo foron ao Burgo a recibilas con pancartas e volveron andando hacia arriba cantando, aplaudindo, con bastante algarabía, vamos, felices de que voltaran. Todavía non morrera meu tío. Entón, cando chegou miña abuela, que traballaba en fábrica de tabacos, a Garda Civil que dirixía esas operacións non a deixou voltar a casa ela. Entón, tivo que dormir en Coruña na casa dunha compañeira da fábrica de tabacos. E durante canto tempo non puido volver á súa casa? Non sei, estuvo bastantes meses, pero non che podo precisar canto. Sí. E como quedou a familia despois do asasinato de José Galán? Que pouso deixou na familia ese episodio tan durísimo? Pois, evidentemente, miña abuela sufriu moito, porque, bueno, ela avisárona ou informárona que o mataran cando voltaba de traballar despois de unha xornada bastante exhausta do seu traballo en Coruña, voltaba a Alvedro, xa podía voltar á súa casa, e unha veciña informouna, acaban de matar a José, a Pepe. Pois eso, miña abuela foi a visitalo por lo menos 2 días despois, cando que levou un señor que lle dixo que acercaría ali a Visantoña. Era moi complicado antes trasladarse de un lado a outro. Creo que colleron, levou a la dixeron onde estaba. Despois, periódicamente, non moitas veces foi a levarlle flores en autobús, con unha caminata moi grande, porque hai moita distancia desde onde deixaba o autobús. Iba miña nai con ela, nunha ocasión chegou ali, estaba o sitio onde lle dixeran que estaban enterrados os corpos, que estaba revolto. Entón, ela pensou que removeran eso para quitar os cadáveres dali e leválos a outro sitio. Sí. Que pola contra, ao pueblo, a xente do pobo pensaba que ese removimento de terras fora porque a familia fora a por eles. Nin uns nin outros tiñan razón, e ao final quedou no aire esa inhumación dos corpos que, bueno, tempo despois podemos atopar. E, bueno, a miña abuela evidentemente quedou tocada, a familia tamén. Meu abuelo, que non era o seu pai, pero acolleuno, cuidouno, criouno como tal, porque a miña abuela tuvo de solteira a Pepe, pois tamén o pasou moi mal, porque claro, tocoulle o desterro, deixaronlle os fillos menores ali con el, pero dixe a miña abuela que creía que se iba a matar cando pensou que se iba a quedar solo.
Que historia máis dura, non? Dicías que a tua abuela sempre se sentiu arroupada polos seus veciños e veciñas. Sí. Pero o certo é que a imaxe que se tentou dar das persoas que colaboraban coa guerrilla antifranquista que eran uns delincuentes e o peor do peor, non? A sociedade. Ti crees que a historia lles fixo xustiza a toda esta xente que loitaron na resistencia polas liberdades de todos? Nada, para nada. De feito, debía ser o Estado que rebuscara e reparara isto. É verdad que se trataba de delincuentes, incluso pues que fixeran sufrir a familia, pero realmente o sufrimento non é por parte da familia, para meu entender. Eles loitaban por a xusticia, por a liberdade, por ter unha sociedade máis xusta. E realmente o que fixo sufrir foi un Estado represor. Eles foron loitadores, que se obregou en ocasións a ter enfrentamentos ca Guerra Civil, pois lóxicamente se loita, porque era o que había en ese momento, pero realmente o que fixo sufrir a familias e a sociedade en xeral foi un Estado represor. E todavía iso non está recoñecido. A transición non se cerrou ben a herida. Non houve erros en canto a ese trámite, ¿no? De reparar o bando republicano. Todavía sigue sin repararse. Hai centos de miles de persoas todavía sin saber seu paradero, donde están enterrados, ou se sabe non recoñecelos, porque claro, as fosas comuns é o que teñen a dificultade de identificar, non? E o Estado, hoxe por hoxe, a pesar de ter un Estado progresista, durante bastantes anos desde a transición, non puxo toda a carne ao asador. E como non o fan agora, tal e como están as cousas, creo que vai ser un pouco difícil. Por iso, falaba con Teresa, que chegamos a tempo para recuperar restos, porque a mellor dentro dun par de anos todo isto non se podría facer, estará prohibido. Esperemos que non sexa así, pero... Esperemos que non, pero están as cousas bastante complicadas. Pois Alberto, alégrome moito que puiderades polo menos pechar esa ferida ou polo menos de alguna maneira, e agradezoche moito que quixeras compartir este episodio tan duro da tua familia con nos. Moitísimas grazas. Nuria, gustaríame, se podo, sí, facer un recoñecemento, un agradecemento á Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, porque desde o primeiro momento que a mí me dixeron que a mellor sería factible falar con eles, eu puxeme en contacto a través dun correo electrónico e aos 2 días contestarme, e iso empezou a roda a xirar, e iso terminou no que vimos con este acto de recoñecemento de forma altruista, con medios privados, nada estatales, de forma desinteresada. Hai xente que dá cartos para esta asociación, o cal é bastante, como din eles, é bastante, digamos, anómalo, porque debería ser o Estado que puxera todos estes medios, e non o poñen. Por iso o agradecimento, o trato que nos fixeron as familias desde o principio hasta o final. Moitas gracias para sempre. Pois queda dito. Moitísimas grazas, Alberto. Veña, unha aperta. Un saludo, Nuria. Unha aperta igualmente. Adiós. Nós investigamos sempre a partir dunha solicitud dun familiar. Nós non abrimos nunca unha fosa se non hai solicitud de familiares. En este caso foi moi importante un par de cosas. As familias que colaboraron enormemente, implicadísimas, as familias onde hubo máis represión que en estos familiares, e logo unha grandísima colaboración da xente de Visantoña. A xente de Visantoña foi increíble, empezando por o cura párroco, o alcalde, as persoas do concello, os veciños que foron ali a colaborar, a axudar, a dar testemunho, e iso axudou a que fora unha exhumación moi cómoda, moi pouco complicada e moi emocionante, a verdade. Como conseguides localizar a Pepe Galán e a Manuel Ramiro e como se produce o proceso de exhumación?
neste caso que eran guerrilleiros, sí había documentación porque foron mortos pola Guardia Civil. Para a Guardia Civil evidentemente era unha honra matar guerrilleiros ou desfacerse desa xente que eran tan complicados para eles. Entonces hai documentación, existe documentación judicial, hai tamén a documentación do cementerio e hai en moitos casos tamén un levantamiento de cadáver. Despois, donde están, a veces non está moi claro a documentación, pero aí colaboran os veciños, porque ao mellor a dereita da iglesia, pues, pero a veces nos dicen o sitio exacto e entonces é moito máis fácil. E neste caso foi un proceso sinxelo, non? Desde que se produciu a exhumación. Sí, non foi moi complicado. Ademais, había unha particularidade, hombre, que estuveron enterrados na mesma caixiña. Estaban os dous xuntiños, sí. E despois as botas estaban prácticamente intactas. O luns 25 de agosto, por fin, os corpos de José Galán e de Manuel Ramiro eran entregados aos seus familiares nunha ceremonia moi emotiva celebrada en Almeiras. Digamos que é unha forma de pechar un ciclo, non? De pechar feridas, non, Carmen? Ai, claro, sí. Porque hai unha cosa moi importante, cando hai unha morte violenta. Cando existe unha morte violenta e durante tanto tempo non se recupera o corpo, aunque para algunhas persoas non parezca importante, sí que o é. Recuperar o corpo é, de alguna maneira, sentir que xa volve estar cos meus, porque en realidad son huesos, pero é el. Entonces, esa deuda que o mellor tiña pois Dolores, que a súa mãe, de que pudera traer o seu irmão ca mamá, que pudera estar enterrado ca mãe, ou que pudera estar enterrado ca familia, iso é moi importante para a familia, porque teñen a sensación de que están xa ben enterrados. Entonces, se produce un proceso 70 anos despois, ou 50 anos despois, que entrega de corpos, vestirse de negro, recibir os apoios e os pésames, enterralos, poñer flores. Ese proceso, de alguna maneira, se pecha, polo menos no sentido, digamos, da parte física. Está claro que hai a segunda parte. Aquí ninguén respondeu por estes asesinatos. Moitas veces pues, se entrega un papel dicindo que en algún caso que foron juzgados, pero eran juzgados que non eran juicios justos, pero con eso non chega. Hai que denunciar. Non houbo reparación. Non houbo reparación, non. No, foron asesinatos injustos. Estos homes eran unos héroes, loitaban por a libertad. Non eran bandoleros, ni criminales, ni fuxidos no monte. Era xente que loitaba por a libertad, como loitaban en Francia os maquis, como loitaban os partisanos en Italia e como todos os que cantaban o Bella Ciao. Entonces eso hai que reivindicalos sempre, recuperalos e recuperar as súas ideas. Pois nada, moitísimas grazas, Carmen García Rodeja, polo voso traballo, grazas unha vez máis por querer compartilo aquí na Ferida Aberta no 36. Moitas gracias por difundilo, moitas gracias. Unha aperta. Como dicimos, 89 anos despois do inicio da guerra, o goberno quixo render homenaxe a todos estes membros dos grupos de resistencia que operaron por todo o territorio tras a guerra civil. Pero, ademais, no Día do Recordo e homenaxe ás vítimas do golpe militar e a ditadura, o Executivo quixo entregar diplomas de recoñecemento a 18 vítimas da guerra civil e o franquismo. O poeta Federico García Lorca, o cineasta Luis Buñuel, a pintora Maruxa Mallo e o seu irmán o escultor Cristino Mallo son algunhas das figuras homenaxeadas. Queremos afondar na figura de Maruxa Mallo, unha artista transgresora, cosmopolita, rebelde, moderna e moi independente que rompeu moldes e que, como tantas outras, se viu obrigada a exiliarse tras o golpe do 36. Desde hai unhas semanas, o Museo Reina Sofía de Madrid ofrece a maior retrospectiva sobre a súa obra. Patricia Molins é a comisaria. Que tal, Patricia? Moi boas, benvida a Ferida Aberta no 36. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? La primera pregunta es casi obligada. ¿Por qué ahora esta retrospectiva? Realmente porque es un proyecto en el que estaban trabajando por una parte el Centro Botín de Santander y por otra parte el Reina Sofía y hemos unido esfuerzos. Y eso ha dado ocasión a que podamos traer obras que algunas vienen de fuera, o sea, es una organización complicada. Y luego, por otra parte, yo creo que ha sido una ocasión muy buena porque ha llegado un poco tarde, pero a cambio
el momento yo creo que es el idóneo para recibir y entender la obra de Maruja Mayo, que tiene muchas coincidencias con el pensamiento actual. Son cerca de 200 piezas, ¿no?, las que se pueden ver en el Reina Sofía, que nos permiten realizar un recorrido brillante y sorprendente, ¿no?, a lo largo de su trayectoria personal y artística. Como explicabas, una oportunidad única de disfrutar de alguno de sus trabajos hasta ahora desconocidos, porque su obra estaba muy desperdigada, ¿no? Su obra está aún en buena parte en manos de coleccionistas privados. Entonces eso hace que siempre sea más complicado localizarles y convencerles de que presten las obras en una exposición que dura un año, porque ha estado 6 meses en Santander y ahora va a estar 6 meses en Madrid. Entonces eso dificulta. Y luego, sin embargo, en museos no está en tantos. Ahí está en algunos museos de Estados Unidos, de Argentina, de Uruguay, de Francia, pero casi todo está en España. O sea que en ese sentido es fácil. No sé cuál es la joya de la corona, por así decirlo, o la obra que más curiosidad está despertando entre los visitantes del Reina Sofía. Pues ella tiene en sus series, pues es que yo diría que 4 series, me costaría decidirme. Una es las verbenas, que son las que le dieron a conocer y las que supusieron una ruptura en el panorama artístico del momento. Son obras que expuso en 1928 y tienen relación también con los textos que ella ha escrito, con lo cual son quizás con lo que más se identifica a Maruja Mayo. Y esas verbenas pues son muy interesantes y hemos conseguido además que se vuelvan a reunir todas las originales que no se habían visto desde el año 28, ¿no? Qué bien. Me gustaría profundizar un poquito en la vida de Maruja Mayo, de Ana María Gómez González, una artista que, como su hermano Cristino, toma prestado el segundo apellido de su padre, ¿no?, para firmar sus cuadros. Era la cuarta de una familia muy numerosa y una mujer que muy pronto empieza a interesarse por el mundo del arte, ¿no? Sí. No sabemos mucho de su infancia y de su juventud. Sabemos que estudió con varios maestros, entre ellos Ochoa, que era un dibujante art déco sobre todo, y lo que sí que sabemos es que se consigue matricular en la en la Academia de Bellas Artes de San Fernando, gracias a que se permite la admisión de mujeres, y a partir de ahí ya sí que podemos seguir su carrera, claramente, pero de la primera etapa realmente no se sabe demasiado, aunque ella estuvo en Asturias buena parte de su juventud y a través de la prensa y de cartas de algunas personas y tal también se puede rastrear ese primer momento que es casi pre-Maruja Mayo, ¿no? Ya. Maruja Mayo, como explicabas, se formó en la Escuela de San Fernando, igual que su hermano Cristino. Allí se relaciona con autores como Dalí, como Alberti, como Lorca, como Buñuel, y pronto destaca por su creatividad, su frescura, su compromiso y su excentricidad también, ¿no? Sí. No, yo no creo que por su excentricidad. La verdad es que destaca a partir del momento en que vuelve a España. En los últimos años de su vida, realmente, si leemos lo que dice ella Alberti, que la conoció muy bien, habla de ella como una persona más bien retraída. Sabemos también por otras personas que la conocieron que, por ejemplo, a las tertulias, ella no iba por las noches, ella iba a una tertulia pues un día entre semana por la tarde y luego el sábado tarde-noche, ¿no? O sea que no hay noticias que hablen de ella como una persona extravagante en su época española, digamos, antes del exilio. Lo que es verdad es que luego ella, al final de su vida, sí que contó muchas historias anecdóticas que no sabemos tampoco hasta qué punto son ciertas, o otras personas contaron esas historias sobre ella. Pero extravagante yo no diría, pero singular sí. Una persona singular sí. Y que huía también de los convencionalismos, de los clichés, ¿no? De hecho, eso sí. Se conocía como las sin sombrero, ¿no? Que ese grupo de mujeres, ¿no?, que salían a la calle. Bueno, no se les conocía así, ¿eh? Sin sombrero es un término muy reciente, como tampoco, Buñuel o Dalí no sabían que eran de la generación del 27, es un término que ponen los historiadores. Sí. Y sin sombrerismo sí, pero en relación con eso quiero decir que ella cuando cuenta la anécdota de que se quitaron el sombrero, precisamente dice que el sombrero era un signo de clase, o sea que era más bien renunciar a la apariencia burguesa, lo que estaban intentando.
Y lo que es verdad es que ese término ha tenido mucho éxito porque es muy gráfico y se aplica a las mujeres de ese momento, pero también los hombres iban a ser sombreristas, también sus amigos, digamos, sus compañeros de generación. Ella expone por primera vez, con 28 años creo, si no me equivoco, y pronto viaja a París, ¿no? Y allí su obra, digamos que empieza a evolucionar, ¿no? A encaminarse hacia el surrealismo, Patricia. Es que surrealismo también es un término un poco abusivo, pero vamos, que es claramente abusivo, que es un término que se puso en la transición cuando se empieza a recuperar la obra de los artistas exiliados o muertos, borrados por el franquismo, digamos. Y ella en realidad solo tiene una serie claramente influida por el surrealismo que conoce antes de ir a París, ¿no? Y luego es verdad que en París trata con el núcleo surrealista y se interesa por sus ideas, pero ella misma decía que lo que le interesaba del surrealismo era su capacidad destructiva, la capacidad de destruir los tópicos imperantes, digamos, ¿no? Pero ella tenía una idea constructiva del arte. Pensaba que el arte, que su generación debía aportar un movimiento edificador. Es el momento de la República, también hay un nuevo régimen democrático y ellos creen que deben aportar su trabajo, ¿no? Como artistas, como intelectuales. Y ella era constructiva, entonces en ese sentido el surrealismo solamente aparece más claramente en una etapa muy concreta. Y en esa etapa a la que te refieres de la Segunda República, fue una época en la que ella participa, como tantos otros artistas, ¿no? En las misiones pedagógicas. Digamos que era una mujer comprometida con la causa republicana, Patricia. Sí, claramente era todos los intelectuales de su generación se comprometieron con tenían la idea, siguiendo la guía intelectual, digamos, de Ortega y Gasset, que debían de contribuir a modernizar y europeizar y hacer más libre, digamos, el país, España, ¿no? Siguiendo con ese nuevo régimen. Y sí, ella estuvo comprometida con la República, pero también pensaba que el arte debía servirse a sí mismo, ¿no? Digamos que no tenía que estar, no podía estar al servicio no podía convertirse en propaganda. Entiendo. Al estallar la guerra, a ella la pilla en Galicia, ¿no? Sí, ella estaba en Galicia y bueno, estaba con su pareja, tuvo que salir huyendo, era un sindicalista, creo que era un periodista, pero era un sindicalista, y ella estuvo viviendo en Vigo y en otros lugares hasta que consiguió salir a Portugal y de allí a Argentina. Y de allí a Argentina, sí, su hermano también es encarcelado, ella tuvo que tomar el camino del exilio. No sé si de algún modo esa guerra y ese distanciamiento posterior de su tierra tiene algún reflejo en su obra. Sí, por supuesto, el exilio no es una experiencia superficial en absoluto, no solamente es el exilio, sino que ella se fue sola, sin familia. En Argentina tenía personas conocidas que ella había una red de apoyo a la República, digamos, que la ayudaron, pero luego tuvo que buscarse la vida y consiguió mantenerse a sí mismo. Por la experiencia de otros exiliados sabemos lo difícil que era conseguir lo que ella consiguió. Y ahí es donde pues empieza a moverse por medio mundo, ¿no? En Portugal, Argentina, Uruguay, Brasil, Chile, Nueva York. No sé si el mundo se le quedaba pequeño a Maruxa Mayo. Ella tenía siempre una conciencia de que el arte debía ser algo universal, de ahí que le interesara tanto el lenguaje matemático y la geometría, porque pensaba que eso eran lenguajes que respondían a necesidades universales, ¿no? Y a características universales. Y de hecho, cuando le preguntaban que de dónde era, se resistía a decir que había nacido en Galicia y prefería decir que era celta, ¿no? Con eso daba una dimensión más universal y más mitológica también a sus orígenes. Entonces ella se sintió fascinada, le interesaba mucho el nuevo continente en el que estaba, le interesaba mucho ver una variedad física, digamos, tanto de la naturaleza, de la fauna, como de las personas, y una cultura sincrética que es la que había en los países que ella más visitó, que fueron Brasil, Uruguay, Chile, Argentina, ¿no? Y ella misma decía que su trabajo había pasado de la geografía en España a la cosmografía.
O sea, se interesaba por ese mundo mucho más amplio que el mundo en el que había vivido hasta entonces, y además de ahí pasó a interesarse por el cosmos, por el universo, digamos. Creadora de mundos fantásticos, de universos sorprendentes. No sé qué le debe el arte contemporáneo a Maruxa Mayo. Pues no sé, me resultaría difícil decir exactamente qué le debe, porque creo que también el arte de las mujeres, en el momento en el que ella empieza a trabajar, es un arte heterogéneo, como decía Ramón Gómez de la Serna, que toma cosas de muchos lugares y que parte también de la experiencia y la educación que han tenido esas mujeres, que no es que se ven impelidas, digamos, a representar el mundo desde un punto de vista femenino, cosa que no había pasado nunca antes, que hubiera un grupo de mujeres artistas que se incorporaran a la profesión, digamos, y que hicieran público su trabajo, ¿no? Y además representan también ellas mismas a las mujeres modernas en su propia vida. Y eso ya es algo que le debe el arte de su época y que le debemos todos los que hemos llegado después, ¿no? Pero además ella colaboró con muchos artistas, la colaboración era bastante habitual en esos momentos de cambio, de efervescencia, ¿no? Y les influyó, con lo cual también su manera de ver las cosas y su manera de interesarse por el arte también se difundió entre sus compañeros, ¿no? Y luego realmente con lo que se ha identificado más su trabajo es con lo popular, que es lo que le dio a conocer en España. Y sin embargo, probablemente su trabajo último es lo que hizo que también volviera a ser una figura muy interesante para la generación de los 80, para la generación de la transición. Pues ya saben, si quieren conocerla un poquito mejor, aprovechen la oportunidad hasta el 16 de marzo en el Museo Reina Sofía de Madrid. Patricia Molins, muchísimas gracias por guiarnos por los mundos de Maruxa Mayo. Muchas gracias a ti. Adiós, buenas tardes. Un saludo. Por certo, neste ano Castelao que está a piques de rematar, multiplícanse as actividades relacionadas co ilustre galeguista. Na Coruña está en marcha desde hai uns días o ciclo de conferencias Castelao e o seu tempo, organizado pola Fundación Castelao e Instituto Cornide. Expertos no seu pensamento analizan o seu papel na construción da nación, as súas aportacións realizadas durante a República e durante o seu exilio na Argentina e tamén o seu legado político. Toda unha oportunidade para coñecer a altura intelectual e institucional do intelectual galeguista. Os primeiros encontros tiveron lugar os días 6, 11 e 12 deste mes. O ciclo vai no pechar Ramón Villares o mércores 19 de novembro. E en Celanova, durante todo este mes celebranse as xornadas da memoria antifascista sobre a transición española organizadas polo Comité de Memoria Histórica da comarca. Arrincan o sábado 15 coa vista posta no Pazo de Meirás coas conferencias de Carlos Babío e Rubén Centeno da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. As xornadas seguen o día 22 coa presentación do poemario O Cabronario e outros poemas inéditos de Celso Emilio Ferreiro. Conclúen o día 29 coa presentación do ensaio colectivo A Transición na Galicia e cunha mesa redonda con protagonistas ourensáns deste período histórico. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos, especialmente a Manuel, a Carmen, a Alberto, Teresa, Carlos e Patricia por pasarvos pola ferida aberta no 36. Moi pronto regresaremos con máis historias centradas naqueles días nos que asistimos á morte na súa cama do ditador. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.